Moi bons días, señoras e señores concelleiros. Imos a comprobar en primeiro lugar a existencia de quórum e a continuación guardaremos un minuto de silencio, ainda que non está previsto no orden do día, polas vítimas da violencia de xénero. Señor secretario, comprobe vostede a existencia de quórum. Bo día. Se non se di o contrario, se presume que todos concelleiros e concelleiras están en territorio español, de acordo co requisito da legislación. Señor interventor. Señor interventor. Presente. Presente, pensei que non está. Dona Navia Rivas de Castro. Dona Gorete San Martín, presente no salón de sesións. Don Jorge Carlos Duarte. Bos días, aquí estamos. Doña Marta Lois está presente aquí. Doña Branca Petra Novo Rei. Presente. Dona María Castelao Torres. María Sí, aquí Castelao. estoy. Bos días. Gracias. Bos días. Bos días. Dona Beatriz Cigarrán. Sí. Aquí estou. Está. Bos días. Don Ramón de Jesús Quiroga Limia. Hola. Don Evaristo Ben Otero. Bos días a todos, presente. Perfecto. Don José Antonio Constela Ramos. Buenos días, presente. Dona María Ángeles Antón. Hola, bos días, aquí estamos. Dona Belén Sabel Iglesias. Bo día, aquí estamos. E don Alejandro, que está aquí presente. Dona María Esther Pedrosa Carrete. Bo día. Bo día. Don Javier Fernández Martínez. Presente. Dona Noa Susana, que está aquí presente. ¿Vosotros me veis cuando yo estoy? Ah, vale, entonces nada. Está bien. Don José Manuel Pichel Patiño. Sí, bo día, aquí estamos. Dona Marta Abal. Hola, bo día, sí. Don Gonzalo Muiños. Bo día, presente. Doña María Milagros. Hola, moi bo día, aquí estou. Don Gumersindo, que está en el salón de sesións. Doña Mercedes Rosón. Aquí estou. Perfecto. E el señor alcalde, que está presente. Moi ben, entón, comenzamos co minuto de silencio, se lles parece ben. Moitas gracias. Ben, o primeiro punto de orden do día é a toma de posesión dos novos concelleiros, comenzando por doña María Rozas Pérez. Podería pasar doña María Rozas? Benvida, doña María. Señor secretario. Para tomar posesión de... lectura legal de... Vale. Xuro cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira
con lealtade e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Séntate si queres aí no grupo para non... A continuación, don Xan Xesús Duro Fernández, si pode entrar. Bos días. Prometo cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro con lealtade a súa majestade el rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moitas grazas. Esta operación tamén ha sido un pouco rara, pero eu que non estou. Benvido. Gracias. Por favor. Porque non está aquí. Estamos aquí. Isto é un pouco raro, nunca nos pasara. Unha vez tomada posesión por parte dos dous novos concelleiros da Corporación, aos que damos a benvida e cos que esperamos poder traballar e colaborar ao longo dos casi 3 anos que quedan deste mandato. O segundo punto sería a renuncia da concelleira doña Noa Susana Díaz Varela. Por parte dos grupos desean intervir? Algún grupo? Doña Goretti desea intervir cando vostede queira, doña Goretti. Si non, simplemente desexarlle o mellor no profesional e no persoal a Noa despois deste pouco tempo, neste caso partillado neste espazo, e sobre todo desexarlle que continue traballando tamén agora desde o Parlamento Galego por Santiago, que seguro que o vai facer, que o vai ter como unha das súas prioridades, e lembrar unha cuestión, creo que partillamos Noa e outras persoas tamén desta corporación, a necesidade moitas veces de que as prioridades políticas non sexan as mesmas que son habitualmente e de que algúns ámbitos que moitas veces son secundarizados pasen a ser prioritarios en dotación de recursos humanos, económicos, en dotación ao final en prioridades políticas, ámbitos como educación, como igualdade, como social, que moitas veces acaban sendo secundarizados, así que oxalá continuemos traballando por iso e que consigamos para que sexa unha realidade non só no Concello de Santiago, senón en todos os concellos do país. Moita sorte. Moitas grazas. Doña Marta. Sí, moi bo día a todos e todas. Tamén en nome de Compostela Aberta diríxome á compañeira da corporación, a concelleira do Grupo Socialista, Noa Díaz, que hoxe, é un ritual, un momento tamén de despedida, e en nome do noso grupo, tamén queremos desexarlle unha nova etapa feliz, constructiva, transformadora e, sobre todo, tamén, como escoitábamos antes, dende unha mirada donde temas nos que estivo traballando nun ano complexo, difícil, nunha situación donde realmente eu creo que tamén habería que recoñecer que a perspectiva do que é a administración local, a política local dende fora, sempre parece menor do que realmente en canto implicación, traballo e esforzo. E por eso tamén en ese sentido Compostela Aberta, que estivo 4 anos atrás traballando en temas vinculados á educación, aos colexios, ás escolas infantís, aos comedores escolares, temas tan sensibles ao traballo en relación a construir unha cidade, territorio das mulleres e en políticas de mocidade, creo que Noa, en ese sentido, deu visibilidade e apostou tamén por unhas políticas en consonancia con esa transformación. E dende o inicio creo que tamén é de xustiza recoñecer que ás veces entre a xestión e os obxectivos e as críticas previas tamén temos que aprender a recoñecer que é difícil, refírome en xeral, é difícil
non guardar unha distancia respecto ao que se fixo e o que se fai. En calquera caso, agradecemos esta enerxía, agradecemos esta liña que moitas veces deu-nos a sensación que tamén era unha liña distinta a que ten máis consonancia con outros grupos da corporación, como pode ser ás veces políticas máis en consonancia co Grupo Popular, que creo que neste caso pois así non era, non? E polo tanto desexamos, reitero, moita sorte nesta nova etapa, moita valentía para combatir, bueno, pois un novo cuarto mandato do Partido Popular no Parlamento Galego, e que nada, que aquí nos ten como compañeiros e compañeiras para o que quisese. Moitas grazas. Gracias, doña Marta. Desea intervir don Alejandro. Gracias, alcalde. Bueno, al igual que sucedió con ocasión de la despedida de quien fue nuestro alcalde, Martín Noriega, tengo que ejercitar un cierto funambulismo, pues para no precipitarme, como dije entonces, ni del lado de la desconsideración ni del lado de la insinceridad, ¿no? Nosotros, la verdad, doña Noa, preferiríamos, bueno, pues que el día 10 pues, se mantuviera usted al frente de las competencias de educación, coincidiendo con el inicio del curso escolar, y pudiera acompañar a la comunidad educativa. Pero quiero decirle algo: si nosotros hemos cuestionado su salida, no lo tome como un ejercicio de desconsideración, todo lo contrario, tómelo como un ejercicio de consideración hacia usted, y me explico. Nosotros podemos ser, creo que tenemos motivos pues para ser a lo mejor críticos y ser rigurosos en el enjuiciamiento de lo que ha sido el conjunto de su gestión, pero ahora bien, yo no voy a negar que al inicio de un curso escolar pues usted era la persona, digamos, mejor situada del conjunto de los miembros de la corporación pues para afrontarlo, porque es indudable pues que en estos momentos no habría pues en el conjunto de la corporación pues ninguna persona, no la hay, pues que se pueda hacer una representación visual o mental de lo que es todo el entramado de los colegios y de todo lo que eso va a conllevar a partir del día 10. Por lo tanto, entendemos que una desconsideración sería pues asumir con indiferencia su partida, simplemente es eso. En todo caso, quiero, bueno, pues reconocer pues que ha sido usted una persona de firmes convicciones, me consta, yo eso lo respeto, yo prefiero a la gente que tiene convicciones firmes que a aquellos que van con la feria y que vuelven con el mercado, y me ha regalado usted, la voy a comentar, casi una enseñanza, ¿no?, para tranquilizar a veces la conciencia, de la que tomo nota. Es una anécdota en la que nadie reparó. Hubo un pleno, alcalde, en el que yo creo que PP y PSOE votamos conjuntamente lo mismo. Entonces se notaba que doña Noa estaba incómoda y no quería votar aquello. Entonces, ¿qué hizo doña Noa? Hizo lo siguiente: cuando llegó el momento de votar y dijo el secretario, votos a favor, toda la bancada del Grupo Socialista levantó la mano. ¿Y qué hizo doña Noa? Cogió el botellín y bebió. Y dije yo, coño, me dio una idea, oiga, extraordinaria, porque cuando tenga que votar algo que pues no me convence mucho, voy a coger el botellín y bebo. Me quedo con el truco, que bueno, que está bien, que lo digo con todo el cariño. Usted no me vaya a preguntar, señor secretario, que estoy votando, estoy simplemente... Non era consciente. Se ha perdido el audio. No se oye. Perdeuse o audio, din. Por favor, compróbeno. Moitas gracias, don Alejandro. Señor Guinarte, cando vostede queira. Bos días a todos e todas. Bueno, despedimos hoxe a unha compañeira do grupo de goberno e tamén a unha amiga, non? E facémolo agradecendo o traballo e a incuestionable dedicación aos seus labores, sempre cunha vontade de diálogo materializada cos distintos sectores sociais e profesionais cos que conviña falar en relación con cada unha das súas competencias, fora a igualdade, política lingüística ou normalización lingüística ou educación. Noa non tivo unha tarefa fácil, especialmente no que ten que ver coas competencias de educación, como é de todos coñecidos. Pero afrontou esa tarefa con decisión, con inteligencia e con solvencia. E vaise, e iso é importante, cun balance moi positivo e cos deberes feitos. Non é momento de entrar en detalles de xestión, pero aí está, por exemplo, o novo contrato de comedores que recolle as demandas das AMPAs, os pasos dados na procura de solucións a outros problemas desa área de todos coñecidos e que non vou a detallar.
e vaise cos deberes feitos ademais porque deixa este curso xa iniciado no nivel de infantil perfectamente organizado e preparado para facer frente ás continxencias que sen dúbida se poden producir e que deberemos afrontar e saberemos afrontar porque están pensadas e previstas como posibles e están pensadas e previstas tamén as posibles solucións a esas continxencias. En resumo, Noa, agradecemosche o traballo feito, sempre pensando nos veciños e nas veciñas, no teu caso, ademais, moitas veces nos veciños e veciñas máis novos, veciños e veciñas vulnerables, feito dende moi fondas conviccións políticas, pero sen sectarismo algún e con plena sintonía co grupo de goberno. Votaremos ten falta, non teño ningunha dúbida e desexamosche o mellor nesta nova etapa no persoal e no profesional. Moitas grazas, señor Guinarte. Ben, hai algo no que coincido con Dan Alejandro. A ningún de nós nos fai moita ilusión que vostede se vaya, pero eso en realidad é un reconocimento dos seus méritos e da súa capacidade. Creo que todos os grupos reconoceron aquí a súa dedicación, a súa entrega, a súa ilusión no traballo, o entusiasmo que vostede puxo no seu labor. En un momento dado tomou unha decisión que podemos entender, que é a de seguir a ruta que sigue o seu pai en un momento determinado. Sei que é unha referencia fundamental na súa vida. Ceferino Díaz foi diputado socialista no Parlamento Galego durante 4 legislaturas, se non me falla a memoria, de 1981 a 1997. O gallá vostede nesta etapa de diputada consiga xenerar os afectos, as confianzas e desenvolver un labor de unha incidencia e dunha trascendencia semellante ou parecida a que tuvo o seu pai. Eu sei que a vostede lle fai unha gran ilusión e deseolle, como todos os demais, que teña un gran éxito en ese obxectivo. Pola miña parte, máis nada, teña por seguro que daremos continuidade ao traballo iniciado, que afrontaremos o curso con decisión e con convicción e dedicación, porque é unha prioridade non personal de ningún concelleiro, don Alejandro, senón é unha prioridade absoluta do goberno municipal e unha preocupación absoluta de todo o goberno municipal e, por lo tanto, a él dedicaremos todos os esforzos que sean necesarios sin escatimar ningún esforzo, nin económico, nin de dedicación personal. Por a miña parte, máis nada, se vostede quere despedirse, ten a palabra. A ver, a verdade que trae aí unhas palabras preparadas, pero non vou tirar delas. Agradecer a, bueno, os tres grupos, e por suposto o meu, as vosas palabras. Certo que son un muller de fortes conviccións, non recordo moi ben cal era esa votación, pero, bueno, mellor tamén era que tiña sede, non sei, pero podía ser calquera das cousas. A verdade é que sempre teño que recoñecer que é así, a pesar dos pesares e do que poida parecer, realmente eu sentínme comodísima neste grupo de goberno. Son os meus compañeiros e compañeiras e amigos e amigas tamén, xa o eran, pasaron a ser compañeiros e compañeiras polas que sinto ademais un afecto inconmensurable e ademais, e ben o decía o compañeiro Sindo, que realmente discutimos ben pouco neste grupo e sempre estamos en armonía, e creo que así demostramos. A min son a primeira que non quero marchar o día 4, pero eu non o decidín. De feito, decidiu o Partido Popular, o presidente do goberno, cando convocou as eleccións e demais. Teño que marchar tan cedo porque hai outro compañeiro que ten que entrar, non? E máis nun momento así, isto non se podía adiar máis. Marcho con moita satisfacción polo traballo feito, a pesar de que, como comentaba outro día na rolda de prensa, é certo que cando entrei un director e amigo dun colexio público daqui de Santiago me dicía: no, a primeiro ano, olvídate, non faz nada, vas a estar apagando lumes, xestionando e tal, e poñendo parches, non? A partir do segundo ano, cando podes empezar a facer algo, terceiro ou cuarto xa é cando podes demostrar se
si foste fuches unha boa concelleira ou non, non? Marcho no primeiro ano, e marcho no primeiro ano terrible, o primeiro ano da pandemia. Eu non quero falar de min agora, o que sí quería era, de verdad, poñer en valor o traballo, e outro día dicía, e eu creo que moita xente ata entendeu como palabras valeiras, pero non é así. Eu creo que neste concello o mellor que temos, polo menos é a miña experiencia, así foi conmigo, tive a sorte de traballar con 4 equipos fantásticos que se deixaron a pel durante todo este ano en situacións moi complexas, unha delas foi a pandemia. En concreto, e no que atinxe a pandemia, o equipo de educación, o equipo de igualdade, que dende onde fixemos o que puidemos, evidentemente sempre se pode facer máis, eu non vou dicir aquí que o noso traballo, o meu traballo foi extraordinario, pero onde logo sí quero poñer en valor o traballo feito por estas persoas, que ademais, casualmente, casi todas mulleres, porque si eran 20 persoas no meu equipo, había tres homes, simplemente. Iso tamén quere dicir algo bom, permitídeme. Non quero dicir máis, simplemente grazas grazas ao meu equipo por terme dado a oportunidade de participar aquí, traballar na administración local é a miña primeira, foi o meu primeiro traballo político, na política activa, e bueno, entendo que é a mellor das aprendizaxes, non? Que sabe con mágoa, polo que dicía, porque efectivamente o día 4 non é un día para salir cun inicio de curso complicado e complexo, non só con inicio, senón con todo o curso como ten que ser, pero eso non o decidín eu, e quería nada, simplemente iso, poñer en valor. Marcho tamén con certa frustración por iso, porque cheguei aquí con moitos proxectos que ao final, bueno, pues non os podo levar a cabo, pero eso sí, deixo bastante encamiñados moitos deles para que continúen. Non, certamente eu son unha persoa de comezar un proxecto e continuar con el. Non tiña pensado marchar para o Parlamento, pero as cousas funcionan así, son así na política, son unha muller moi de partido tamén, e cando me reclaman alabou. Simplemente quería, bueno, rematar tamén dándolle a mellor das, desexando a mellor das sortes a María e a Xan, os novos concelleiros, e por suposto a persoa que me vai sustituir na lista, non digo nas miñas concellerías, pero dende logo si o novo compañeiro que vai entrar, que seguramente o vai facer extraordinariamente ben. E nada máis, rematar dicindo que perdoedes na maioría das veces con algúns dos compañeros a vehemencia, non? Coa que eu, bueno, pois nos plenos de alguma maneira a veces ese discurso vehemente que teño non é que teña, non son malas formas, simplemente que é a miña maneira, non? Ás veces de comunicarme para tentar ser máis contundente. Así que nada máis, simplemente grazas por todo. E por suposto estou no Parlamento Galego, igual que aquí estiven para a Ciudadanía de Compostela, por suposto son unha diputada de Compostela, vou traballar por esta cidade, por este concello, e que a ciudadanía tamén saiba que saiu desta administración, pero marcho para outra na que tamén estarei ali para todo o que precisen, por suposto. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, Noa. Rematou. Que teña moi bo día. Hasta luego. O terceiro punto é a aprobación do sistema de votación nominal para a adopción de acordos. Señor secretario, faga vostede a comprobación se o considera necesario. Hai algún voto en contra para a adopción deste sistema nominal de votación? Téndese por unanimidade? Moi ben. Unanimidade. Moitas gracias. O punto cuarto é a ratificación da inclusión da proposta de modificación do réximen de dedicacións exclusivas. Entendo que hai dúas preguntas, unha é a ratificación da inclusión e outro é a ratificación da proposta. Primeiro ratificamos a inclusión. Si por notoriedade clara, algún voto en contra para ratificación da inclusión deste punto na orde do día? Ningún, unanimidade. E segundo é a ratificación da proposta de modificación. Pregunte tamén se hai algunha... Se hai algunha manifestación, pasaríase a votación nominal, algún voto en contra, algunha discrepancia con unanimidade? Unanimidade. Ben, o seguinte punto é
a aprobación inicial do expediente de modificación de crédito mediante suplemento de crédito por importe de 100.000 euros para financiar un incremento da subvención coa Cámara de Comercio no convenio que temos e tamén os programas de reactivación económica en materia de hostelería e turismo. Tamén proceden primeiro a ratificación da inclusión na orde do día sí. carente de dictame, algunha voto en contra, algunha opinión discrepante, unanimidade. E o segundo, o contido da propia proposta. Non vai haber intervención, ninguna... Tenta que por unanimidade tamén, señor secretario. Por último, a ratificación e posterior solicitude de compatibilidade de unha persona do personal eventual, entendo que de acordo nas condicións fixadas no informe emitido pola Dirección da Área de Personal. Para a ratificación e inclusión mantense a unanimidade, necesidade de votación, unanimidade. E con relación ao contido? O manifesto do señor alcalde, non hai nada. Tamén se mantén por unanimidade. Ben, moitas gracias a todas e a todos. Levántase a sesión plenaria. Damos de novo a benvida aos dous novos integrantes da corporación. Deseamoslle moita sorte e acerto e, no que a mí respecta, terán toda a colaboración que precisen e, por suposto, calquer cousa que precisen. Terán o meu teléfono particular e o teléfono oficial tamén. Bueno, eu non teño oficial, terán o particular. Facilitarán yo a súa voceira de grupo. Gracias. Chao, buenos días. Buenos días a todos. Adiós, hasta luego. Spotify, fuera. Buen día.